Ribeira busca o novo deseño do seu cartel e da súa postal para este Nadal entre os escolares. Premiarase a creatividade con bonos de 100 e 50 euros. A Concellería de Cultura de Ribeira quere ilustrar o seu Nadal coa creatividade dos máis pequenos. Por iso ven de lanzar unha nova edición do concurso escolar de deseño de cartel e postal de Nadal, unha iniciativa que quere impulsar a imaxinación dos participantes. Ribeira, como todos os anos, na campaña de Nadal, premiará a creatividade dos nenos e nenas de Ribeira, un concurso dirixido á infantil e á primaria, ábrese o plazo hoxe ata o día 24. Ali os nenos e nenas de Ribeira poderán presentar as súas propostas para o cartel e tamén este ano para as postais, porque vamos a recuperar as postais de Nadal, algo moi tradicional e que, bueno, non hai que perder a costumbre da escritura e é moi bonito recuperar esa tradición. E como soe ser habitual, ademais de impulsar a creatividade e incentivar as artes plásticas, vamos a repartir premios de alrededor de 150 euros en dous bonos, un de 100 e outro de 50, en vales de compra para gastar no comercio local. Entón, animo a todos os nenos e nenas que dende hoxe se queiran inscribir en esta proposta que lle ofrece de novo o Concello de Ribeira e poñan en marcha a súa creatividade. Nestes concursos poden participar todos os nenos e nenas que estean escolarizados en infantil e primaria dos centros educativos de Ribeira. A temática das creacións ten que estar relacionada coa época do Nadal e cada participante só poderá concorrer cunha obra en cada modalidade. O traballo realizarase en calquera técnica pictórica sobre cartolina ríxida ou un material semellante e deberá ir sen texto. O prazo de recepción das obras abrangue dende o 7 de novembro ata o 24 e a entrega efectuarase no Centro Cultural Lustres Rivas.